...36 minutos sobre as 9 da noite. Xosé Manuel Sánchez Aguión, moi boa noite. Boa noite. Xosé Antonio Gómez, moi boa noite. Hola, boa noite. Bueno, 14 de novembro, segunda folga xeral no que vai de ano. Por qué? Pois por moitísimas razóns. Sobran, desgraciadamente, razóns. Por unha orientación política e da política económico de un goberno que nos leva a miseria absoluta este país. Se sigue profundizando en medidas de carácter antieconómico, antisocial, absolutamente inútiles e ineficaces, que o que están provocando é máis paro, de máis longa duración, sin expectativas de generación de actividade económica e, polo tanto, de generación de emprego, polo tanto, con expectativas de poder atopar aqueles que levan moito tempo no paro, prácticamente nula do paro, con recorte de prestacións sociais e, ademais, está utilizando a crisis como pretexto para desmentalar o noso modelo social, o noso modelo de Estado de Benestar. Os últimos orzamentos, a proposta de orzamentos que presenta o Goberno Central para o ano 2013 abonda máis nesa línea. Por lo tanto, hai que dar unha resposta clara, contundente e a ferramenta democrática que temos os traballadores é a folga xeral. Bueno, vamos a entrar enseguida en detalles con respecto a esta convocatoria do 14 de novembro, que, por certo, coincide con convocatorias similares en outros países da Unión Europea, concretamente o caso de Portugal, que fixo a convocatoria un chisco antes, o caso de Italia, que se acaba tamén de sumar a esta convocatoria de folga. Vamos ver un pequeno vídeo no que vamos poñer un pouco en común todas estas convocatorias que se veñen sumando nos últimos días. 14 de noviembre, los sindicatos mayoritarios en España convocan una huelga general. O dato peor que presenta a sociedade española, 25% da poboación en paro, presupostos antieconómicos e presupostos manifestamente antisociais que ademais amenazan o noso modelo de convivencia. Son razóns máis que suficientes que avalan a convocatoria da folga. Una protesta que queremos que sea más que una protesta laboral. Lo que está fuera de toda duda es que el proyecto de presupuestos para el año 2013 es el hachazo más duro en toda la historia de la democracia española. Incluso les sugeriría una fecha que se comprometa desde ya, desde el día de hoy, a convocar un referéndum. Solo el mayoritario entre los funcionarios, el CESIF, se ha desmarcado. Nuestra responsabilidad ante la situación social y económica del país, los resultados de la acción sindical y la negociación, y por razones de carácter político para preservar la independencia y los principios del sindicato. Esta no será una jornada de paro cualquiera, ya que su contexto se extiende al resto del continente europeo. El objetivo de las protestas, las políticas de recortes y austeridad. Huelga también convocada por los principales sindicatos en Grecia, Portugal, Chipre y Malta, a la que se ha sumado Italia con un paro de 4 horas. En el resto de Europa habrá también protestas en diferentes versiones, apoyadas por la Confederación Europea de Sindicatos. En el caso de España, la del día 14 será la 7ª jornada de huelga de 24 horas en la historia de la democracia y la segunda en menos de un año de gobierno de Mariano Rajoy. Antonio, tendo en conta a envergadura desta crise, con eses datos que sistemáticamente, dunha forma pesada, todos os días, poñen encima da mesa a situación na que estamos, pode haber xente que diga para que vai servir esta folga ou se vai servir de algo esta folga. Pois eu penso que si, todas as folgas serviron no noso país. E eu creo que o primeiro que hai que dicir a esa xente é dicir, oiga, polo menos, non se deixe matar, non se deixe ir ao matadeiro con un cordeiro para que o degollen, non? Eu creo que os cidadáns teñense que dar conta, o están sufrindo nas súas propias carnes, o están vivindo. É dicir, temos cada vez máis paro, maior desconfianza. E o paro o que está traendo é marginalidade, desigualdade e pobreza. O dato de umbral da pobreza. Temos o 21%, máis do 21% da nosa poboación no noso país baixo umbral da pobreza. É dicir, as familias traballadoras que hasta hai pouco tempo vivían dignamente, xa non poden vivir dignamente. Os nosos xubilados, os nosos pensionistas, calquer comerciante, o que falemos hoxe, está vendo como os ingresos se merman constantemente. Aquí solamente se está a salvar a banca, pero a banca non facilita nin crédito ás familias, nin crédito ás empresas. É un círculo vicioso. É a teoría famosa dos dos borrachos, non? A banca sujeta ao Estado, o Estado sujeta a banca. Quen vai querer primeiro? Nos preguntamos nós. Pero de entrada, os que estamos caindo somos os traballadores, o conxunto de ciudadanos con maior pobreza, con maior desigualdade. Entón, esa xente, eu creo que lle hai que decir, que temos que ser valentes, que temos que loitar. Esta é unha folga non solamente sindical, esta é unha folga social, é unha folga para defender tantos direitos que nos construir durante tantos anos.
os nosos pais eu creo que estarían orgullosos hoxe de nós, simplemente véndonos mobilizar, sobre todo aqueles que incluso perderon a súa vida precisamente por conquerir os direitos que temos, non? Se está derrumbándonos a columna vertebral do Estado social europeo, do Estado de benestar, a nosa sanidade, a nosa educación. Hai que algúns, o decía Milton Friedman, o decía claramente, nunca se debe desaproveitar unha boa crisis para fazer reformas, sí, para destruir todo o público, para destruir o Estado de benestar, e nise solar valeiro, que todo queda aí, pois construiramos un gran negocio privado. Esa é a teoría que ten algúns. Eu creo que temos que loitar contra eso o conxunto dos cidadáns, non solamente os sindicatos. Hoxe fai falta todo o mundo para loitar contra eso. Bueno, decía Gómez que todas as folgas xerais serviron para algo, por falar da máis inmediata, da que tivo lugar o pasado 29 de marzo. Para que serviu esa folga? Pois para manifestar creo eu, rotundo e unánime rexeitamento da maioría social deste país a estas políticas. Desgraciadamente, o goberno, en vez de tomar nota e rectificar, máis do mismo que se suele decir, non? A ver, nunca nos deron nada, tuvimos que conquistarlo todo, e tuvimos que salir á calle, e tuvimos que pelexar, conseguir este estado de benestar que conseguimos na Europa social, que conseguimos no Estado español, é produto da conquista e da pelea de moitos, de miles e miles de traballadores. Algunos deixaron a súa vida no camiño para conseguir uns mínimos dereitos laborais, para conseguir uns mínimos niveis de protección social, para mellorar a calidade de vida, en definitiva, non? Para protestar, para manifestar o rexeitamento destas políticas e para exigir o cambio destas políticas, para decir que hai outras alternativas, que é posible outras saídas a esta situación de crisis. O temos dito esta sociedade, hai que facer unha profunda reforma fiscal no noso país, hai que facer unha loita decidida contra a reforma fiscal. Os cartos están aí, os recursos están aí, hai que distribuílos de maneira máis equitativa, facendo que paguen máis que en manos ten e procurando protexer aqueles que están en peor situación. E iso hai que pelexalo, e se pelexa na calle, se pelea ca movilización e se pelea cunha ferramenta, un instrumento que é a folga xeral. Por lo tanto, é un dereito de protesta do tras do cal hai unha exigencia de un cambio de política, de solucións e de alternativas. Pero realmente estades convencidos de que hai algunha posibilidade de que mude o rumbo da abordaxe da crise por parte do goberno? Desde logo, quedando na casa, resistindo, cabreándose, resignándose, non vamos a conseguir absolutamente nada. Este goberno, a base de comprobar do ailamento, ten a maioría, a ganou, ten unha legitimidade, pero non cumpliu o que dice, ou dito de outra maneira, e por eso vimos plantexando, o compañero decía, a necesidade de que este goberno referende estas políticas ao conxunto da ciudadanía, e é tan democrático e tan legítimo como ganaron as eleccións. Foron e ganaron as eleccións con un programa e están facendo unha política absolutamente contraria. É un fraude democrático, é un fraude electoral, e por lo tanto estamos exigindo que convoque un referendo e que pregunte aos ciudadanos se realmente están dispostos e aceptan este tipo de políticas. Ese é o objetivo tamén, que o goberno mude e cambie as súas políticas e que diga se os ciudadanos votaron isto, están dispostos a soportar isto e a ser a maioría social, as clases máis desfavorecidas, os traballadores, os pensionistas, as persoas dependentes, os que teñan que cargar todo o esforzo da crisis e, mentras tanto, os máis ricos sean cada vez máis ricos e absolutamente insolidarios e irresponsables con esta situación. Para eso sirven as folgas, para generar conciencia, para generar presión, e mudarán as cousas a veces máis lentamente do que serían deseables, pero este goberno ten que tomar nota, e o día 14 vai haber unha resposta, creo que unánime, e vai a tomar nota, debería tomar nota. Bueno, está falando Sánchez Aguión de esa rectificación do programa electoral, que efectivamente foi recoñecida polo propio Mariano Rajoy, que está facendo cousas que dixo que non iba a facer, pero aquí en Galicia hubo unhas eleccións moito máis recientes, e hai quen considera que esa maioría absoluta reforzada que acadou o Partido Popular é unha forma de revalidar o xeito que tende a facer política o Partido Popular. Eu creo que é unha lectura tremendamente equivocada. É dicir, efectivamente o Partido Popular, hai que felicitalo, ganou as eleccións autonómicas en Galicia, pero é verdad tamén que o 73% dos cidadáns galegos non votaron ao Partido Popular, do censo real que podía haber, uns se foron a abstención, outros ao voto nulo e outros a outras opcións políticas. Efectivamente, o Partido Popular foi a forza máis votada, pero votou o 27% da poboación. A lo menos, eu quero pensar que o 73% non está de acordo cas políticas de Mariano Rajoy. O propio presidente da Xunta non consideraba esa victoria como unha validación desas políticas, é verdad? Bueno, foron modificándose un pouco o punto de vista, foi mudando. É verdade que van facendo determinados equilibrios, un pouco para non contradicir a Dolores de Cospedal, o propio delegado do goberno que tamén saliu, pero sería moi equivocado pola súa parte non facer unha reflexión sobre o número de votos que perden, porque perden un número importante de votos, máis de 100.000 votos. Sería moi importante que todos os partidos políticos fixeran unha tremenda reflexión sobre o voto nulo,
sobre o voto en blanco, sobre a abstención, porque realmente se está demostrando unha certa desafección política hacia os partidos políticos. Por eso, o decía José Manuel, nos creemos que é moi normal pedir un referéndum, e o que nos sorprende é que o goberno mire para outro lado ou solte un exabruto cando pedimos o referéndum ou pase de nós. Porque vamos a ver, a nosa Constitución dice que cando se están abordando temas de trascendencia no noso país, pois se poden consultar. E creo que se algo se está abordando de trascendencia, como é cambiar todo o noso modelo social, económico e laboral do noso país, como se está cambiando, eso ao menos os ciudadanos terán que dicir algo. E eu estou convencido que non lo convocan porque saben que o perderían por maioría absoluta. Eu creo tamén que o goberno debería aproveitar estas movilizacións, este descontento social para dicirlle tamén a Unión Europea e a Alemania algo. Hai que recordar que Alemania, a súa expansión económica no ano 2000 empezou tamén gracias á nosa burbulla inmobiliaria, con todo que ten que ver co crédito que nos facilitou e todo que ten que ver cas exportacións que tamén fixeron gracias á burbulla inmobiliaria. A burbulla inmobiliaria, como todo o mundo sabe, pois non é só ladrillo, leva equipamentos e iso precisamente provocou un despegue alemán. E tamén lle tería que decir a Alemania, se fora un gobierno valente, teríalle que decir que no ano 2008, desde o ano 2008, Alemania se está forrando 88.000 millóns de euros por o seu diferencial de prima de riesgo cos países periféricos, como nos chaman. E que, por certo, que Alemania simplemente financiou para rescates aos países periféricos ata o momento 55.000 euros. Alemania está facendo un gran negocio connosco. Eso que tiña que facer o goberno, por isto encima da mesa e decirlo claramente dunha vez por todas e defender os intereses do noso país, igual que teria que facer o goberno portugués e o goberno italiano, e non condenar a miseria, a pobreza e a desigualdade o conxunto dos seus ciudadanos. De todas maneras, José Manuel, dende o punto de vista dos sindicatos que levades organizando protestas e tratando de mobilizar a xente prácticamente dende que se comenzou a crise, que reflexión tedes feito sobre a circunstancia de que o Partido Popular conseguira a maioría absoluta aquí en Galicia? Como interpretades esa revalidación, digamos, da confianza en Feijóo? Bueno, eu fago meus os argumentos de José Antonio e diría algo máis. Hai que darlle unha volta e creo que estas eleccións poñen en evidencia a pouca calidade democrática do sistema electoral. Núñez Feijóo vai a gobernar con maioría absoluta, con 3 diputados máis que non ten o proceso, con 24% do apoio do cidadano. Hai que ver os datos, hai que ver o que pasou con o Cera, o que pasou é que votou 3,4% e o 97% de abstención, non? Pero esta campaña ten algunhas cuestións que creo que é necesario poñer en valor. Primeiro, a calidade do sistema, a democracia e o discurso. Feijóo fuxiu de traer moito a Rajoy aquí, incluso o trouxo polos povos e ao final, en función de que se enquisas lle iban dando máis ou menos tal, o trouxo ao final no mitin final de campaña, pero a previsión inicial era ni siquiera traer o mitin final de campaña. Intentou separarse do goberno central e separarse das políticas que está aplicando o goberno central, porque contradecía o seu discurso de que en Galicia nos 3 anos que leva gobernando xa se fixeron os axustes e os recortes e, polo tanto, quería fuxir desa dinámica e de que o desgaste da política lle poidera afectar. Estamos convencidos, eu creo que xa non hai dúbida neste país que o adianto das eleccións en Galicia obedece a unha orden do Partido Popular, de Mariano Rajoy, para despejar o camiño cal é o rescate. Claro, agora as eleccións en Cataluña lles complican un pouco isto, pero estamos convencidos de que o rescate está pactado e que está, por desgracia, ás portas da esquina. Pero Feijóo tuvo que modular o seu discurso e esperemos que agora sea coherente e non minta, non faga outra vez fraude electoral. Feijóo dixo algo moi importante ao final da campaña no seu discurso. A época do recorte en Galicia acabou, acabamos ca época do axuste, agora hai que entrar na dinámica do crecemento e vamos a colocar o emprego, as persoas o emprego como primeira elección. Vai a ter a oportunidade de demostralo. Pero isto de querer agarrarse as duras e as maduras, cando está en campaña a decir unha cousa, cando ven a campaña querer xa trasladar e traspasar e darlle un capote ao seu presidente nacional, que é o amigo Rajoy, pois nos parece que xa non é un camiño correcto de manter a coherencia no que se dice. Por lo tanto, a campaña e o discurso que mantén Feijóo é matizadamente distinto no seu contido que mantén e o que está facendo o Partido Popular a nivel do Estado. Bueno, esas eleccións solamente revalidaron a maioría absoluta do Partido Popular, sino que concretou a irrupción dunha nova forza política, non dun novo político, porque o político xa o coñecíamos, pero a forza política como tal sí, a famosa Alternativa Galega de Esquerdas, liderada por Xosé Manuel Beiras, cun discurso
pouco convencional, digamos, bastante antisistema, no sentido de botar pedras casi contra os partidos que formaban parte do arco parlamentario, contra o sistema, digamos, non? Se pode interpretar que os sindicatos tamén poden formar parte deste sistema, o que a xente manifestou un certo hartazgo nestas eleccións? Creo que no fondo, no sentido, na filosofía, ten moito que ver co que está facendo o movimento sindical. Eu non creo que Beira sea antisistema, non creo que Yolanda Díaz sea antisistema. Cuestionan o sistema e cuestionan a actual forma de funcionamento do sistema e, en ese sentido, unha atitude de confrontación, de loita permanente. É o que vimos facendo o movimento sindical, dende a crisis hasta aquí, de maneira moi clara e moi nítida, con esas mobilizacións de maneira sostente permanente e radical. Eu creo que somos as organizacións sindicais unha referencia dentro do que se chama a esquerda social moi clara, porque non abdicamos da defensa dos intereses de quenes representamos, que son a clase traballadora, que son a maioría social deste país. Apetece e dá gusto ver que hai unha forza política, unha coalición que utiliza e está nesa línea de cuestionar o sistema, pero non de ser antisistema. Eles están polos partidos políticos, están polo sistema democrático, están por unha sociedade estruturada, defenden o papel das organizacións sindicais, etc. Por tanto, non están en contra do sistema, sino de como funciona o sistema e o cuestionan. Está por ver como coa GESO, nos vemos con bastante simpatía, desde logo, desde o movimento sindical, e esperemos que isto non sea flor dun día, que iso cualle nun proxecto que no Parlamento e na rúa se vaya consolidando e que faga, ademais, que as outras forzas políticas de esquerdas tamén muden o seu discurso. Nós temos a teoría de que Feijóo, máis que Feijóo gana as eleccións con un proxecto e con acción política, é a oposición, por falta de proxecto e de acción política concertada e de credibilidade a que non gana as eleccións. Porque o equilibrio entre a esquerda e a dereita se sigue mantendo, con un dato moi positivo. E é que nas grandes cidades a esquerda gana nítidamente o Partido Popular. O sistema electoral, o peso excesivo do voto rural favorece o Partido Popular. O sistema electoral non está montado por casualidade, está montado precisamente para este tipo de situacións. Eu creo que hai esperanza para a esquerda e para o cambio político en este país nos próximos 4 anos. Veremos se os partidos políticos e a nova formación política son capaces de estar á altura e de ser unha alternativa ao goberno conservador que representa Núñez Feijóo. Sería bom para este país. Falando de partidos políticos, non sei se hai tempo aínda, pero non sei se esperan recibir o apoio a esta folga xeral por parte do Partido Socialista. Pois non sei, eu creo e penso que deberían dar o seu apoio. Creo que o decía José Manuel, os partidos que realmente perderon as eleccións, o Partido Socialista, o BNG, pois deberían facer unha reflexión interna profunda, é dicir, por que se apartaron tanto da ciudadanía, por que se apartaron tanto da súa base electoral, que a súa base electoral basicamente pois está nesa maioría de xente humilde, de xente traballadora, da xente que trata de vivir dentro das súas posibilidades e darlle a súa familia o mellor. E esa forma de, quizá, de apartarse en determinados momentos, eu creo que o Partido Socialista pois pagou as consecuencias de determinadas palabras e escenificacións tamén. Aquello de bajar impuestos tamén es de izquierdas, ou haré aquello de me cueste lo que me cueste, pois eso, lóxicamente, é un peaje que vai ter que pagar o Partido Socialista durante moito tempo. O Partido Socialista tamén, por aquello de me cueste lo que me cueste, tamén le tuvimos que hacer los sindicatos unha huelga general. E, terán que fazer esa reflexión profunda e realmente volver a súas raíces, e eu espero que así o fagan, porque é necesaria unha forza de oposición forte como é o Partido Socialista. Está pedindo unha reflexión ao Partido Socialista, supoño que tamén o Bloque Nacionalista Galego, tendo en conta os resultados que acadaron aquí en Galicia, e os sindicatos están facendo reflexión de se están realmente atendendo as gravísimas inquedanzas que teñen os españois hoxe? A facemos no día a día e a facemos na nosa acción sindical continua nas empresas. Seguramente nos equivocaremos en cousas, seguramente non acertaremos en todo como nos gustaría, pero se alguén está hoxe ca xente, se alguén está cos traballadores, cas traballadoras, se alguén está cos xubilados e pensionistas que ven como día a día se disminuye a súa pensión, se alguén está cos pequenos empresarios, se alguén está cos autónomos, realmente son as organizacións sindicais hoxe. Independientemente que seguramente non acertaremos en todo, pero se alguén está hoxe con eles, e se alguén se está partindo a cara por eles, somos as organizacións sindicais. Non sei se coincides un pouco... Sí, a ver, dentro deste ataque ideolóxico da dereita política e económica, evidentemente hai ideoloxía detrás. Isto é, digamos, que calquera definición de neoliberalismo de Catón encaixa perfectamente, e dentro deso está o ataque e a descalificación do movimento sindical e todo aquel movimento de carácter social organizado que pode obstaculizar, que pode actuar de muro
para que estas políticas campen ao seu respecto. E os sindicatos somos elementos molestos, incordios. Que cousa tan rara facemos, verdad? Que negar e contradicir as políticas que se fai e defender pois, aos traballadores, isto é complicado. Por lo tanto, estamos sendo produto dun ataque brutal de determinado tipo de medios da dereita económica e non hai máis que ver os medios de comunicación, algunhas televisións das TDT e algúns periódicos perfectamente vinculados con a dereita e non vale a pena dar nomes, pero creo que os ointes poden entenderlo, non? Absolutamente burdos algúns deles, non? Como cuestionando imágenes de que os sindicalistas parece que somos pobres desgraciados que non temos dereito a nada, nin a vacacións, e porque nos parece absolutamente lamentable. Seguramente en concreto, coas son todos liberados, non? Foron moi insistentes, non? Eso non é certo, non somos todos liberados, e en todo caso, os compañeros liberados e as compañeras liberadas nas empresas é produto dunha conquista sindical, dunha mellora, dunha loita sindical, e é ter instrumentos para que podan actuar con mellores capacidades e con mellores instrumentos na defensa dos intereses da quenes representan. No ámbito da empresa, no ámbito da administración pública, son recursos que ceden o resto dos traballadores para que estos os poidan ter tempo e podan dedicarse. Son dereitos sindicais. Estamos falando de dereitos, estamos falando de recorte de dereitos. Aquí se recorta o dereito a acceso á justicia que se está facendo neste país. Se ve como unha cuestión grave e nadie cuestiona o feito de que se recorte ese dereito, pero non que a justicia funcione mal ou ben, que funciona mal por falta de recursos. Sin embargo, se están recortando dereitos sindicales e se está poñendo eso como se fora un elemento positivo. Bueno, o positivo é, desde esa óptica, intentarse cargar o movimento sindical. Evidentemente, nós non somos infalibles. Teremos cometido erros. Estamos dispostos e estamos facendo autocrítica permanentemente. Non la están facendo nos centros de traballo, pero somos organizacións claramente representativas. Pero que están pedindo, que están demandando nos centros de traballo, que acción nova que as circunstancias non obrigaban a facer antes e que agora sí que obrigan? Non, o que nos piden é que estemos máis perto deles, que estemos máis pendiente deles, que estemos no conflito, no día a día, que os axudemos. A reforma laboral, aparte de conseguir destruir miles e miles de postos de traballo, o que conseguiu foi empeorar as condicións de vida e as condicións de traballo dos que están traballando prácticamente, liberalizando o mercado laboral a límites absolutamente sospechables. Unha empresa pode eliminar o convenio, modificar as condicións, cambiarlle a súa categoría profesional, etc. Nos piden e estamos intentando estar aí, estamos intentando evitar ese atropello. Pasa que eso non trascende. Non trascende os miles e miles de empresas na que está presente o sindicato, nas que estamos resolvendo problemas, nas que estamos resistindo. Eso non trascende a empresa onde hai un conflito e, ademais, cando trascende o conflito, non trascende o problema por que se genera ese conflito. Trascende se a policía carga, non carga, se os traballadores son máis ou menos radicales, se intenta, en definitiva, desvirtuar o conflito. Se intenta satanizar, demonizar aos movimentos sindical. Como se intenta facer tamén criminalizar as movilizacións e convertilas nun problema de orden público. Está habendo un proceso moi preocupante de retroceso nas libertades neste país. Cando se quere modificar o Código Penal para impedir o dereito de manifestación, cando se está discutindo o dereito de folga, é que está habendo tamén un proceso moi preocupante de retroceso nas libertades. Dentro deso, o ataque aos sindicatos forma parte desa estrategia. E as pequenas e medianas empresas, que tamén están sendo arrasadas por o tsunami da crisis, os sindicatos, onde as colocan? Entre as víctimas ou entre os verdugos? Curiosamente, donde maior representatividade temos as organizacións sindicais en nas pequenas e nas medianas empresas. E precisamente, digamos, por decirlo de alguma maneira, donde maior complicidade temos hoxe cos empresarios e co propio movimento sindical. É dicir, calquer empresario de pequena ou mediana empresa che dice o meu problema ahora mesmo é que non teño liquidez, non teño facilidade de crédito, non é un problema de a reforma laboral, xo dicen, non o dirán públicamente aquí ou non o dirán públicamente nunha asamblea da Confederación de Empresarios de Galicia. Pero a mí a reforma laboral non me arregla nada. A mí o problema que teño este entorno de traballadores, por certo, moi ben cualificados, moi ben formados, que levan conmigo moito tempo, e os teño que despedir porque o problema é que non me facilitan esa póliza de crédito para poder continuar traballando. E me está callando toda a actividade, me está callando todo o consumo. Ese é o problema. Nas pequenas e medianas empresas, a día de hoxe, o movimento sindical
tendo en conta que nos pretenden debilitar e precisamente a estrutura dos liberados apoia moito as pequenas e medianas empresas, porque a acción sindical, lóxicamente, ya temos que poner nós a esas pequenas e medianas empresas e axudalas moitas veces para moitas cousas. Lóxicamente, ao caer a estrutura tamén de liberados, tamén o noso soporte tamén é menor, aunque estamos facendo esforzos continuos para facelo, e vamos seguir facendo. Xa o fixemos antes, xa o fixeron moitos sindicalistas con anterioridade, con moito sacrificio, con moita loita, non importa, virán a por nós, pero vamos a continuar na loita. É algo que nos exixen e, ademais, que nos estamos convencidos que temos que facelo. Bueno, nos queríamos testar un pouco cal está sendo o ambiente xa nas rúas como consecuencia desa convocatoria de folga xeral, así que collemos os micros e marchamos a un barrio obreiro nesta ocasión, Os Mallos, na cidade da Coruña, para preguntar un pouco que pensa facer a xente. Insisto, non ten valor demoscópico, pero se trataba un pouco de testar cal é o ambiente de cara a esa folga xeral. A xente está moi cabreada, a situación non se lle ve saída ninguna, con este goberno non melloramos absolutamente nada, entón eu penso que está certificada a folga xeral. Penso que non é tampouco a solución, pero bueno, dereito a protestar ten todo o mundo, non? Yo no sé, yo las huelgas ya estoy en contra de ellas. Bueno, la cosa está muy mal como para ponerse a hacer huelga. Es el momento de estar todos juntos y estar unidos. Nada de andar sacando a la gente a la calle todo el rato. La crisis nos atañe a empresarios, obreros, a todo el mundo ya. Mientras estuvieron los otros, no hicieron huelga ninguna y hubo motivos a montón. Y ahora, que a mí me da igual unos que otros, lo que quiero es que levanten España, sea quien sea, que ayuden unos a otros, no a hundirla más todavía, ¿no te parece? Yo creo que una vez en Galicia hemos votado al PP, pues habrá que aguantarse, ¿no? Yo tengo que ir a trabajar, no, yo tengo que ir a buscar trabajo. ¿Sabes? No puedo estar gastándome el tiempo estando en la calle todo el día. Me imagino que sí. Sí, seguramente. Sí, yo lo apoyo, sí. Eu estou jubilado, pero voy a ir a folga, sí. Pues posiblemente que non. Yo no voy. Sí, Hay que hacerlo. A mí no me vienen los sindicatos, ni el PP, ni el PSOE a llevarme el pan a casa, tío. Bueno, un pouco todo, pero nesta primeira enquisa que facemos, como digo, faltan aínda uns cantos días, un par de semaninhas para esa folga xeral, 50-50 máis ou menos de xente que estaba disposta a apoiar a folga. Porque, claro, había algún dos entrevistados que decía que el ten que estar na cola do INEM. Quer dicir, como se pode vender, enténdaseme ben a expresión, unha convocatoria desta naturaleza a xente que ten comprometido día a día, prácticamente, que xa tirou a toalla, digamos. Sí. Folga poden a facer aqueles que teñen a fortuna de ter traballo, porque poden deixar de traballar e invertir ese día no futuro. Nos decimos que evidentemente é unha carga económica, nunha economía de moitas familias xa moi precaria e moi débil, pero é unha inversión de futuro, é unha inversión do seu futuro e sobre todo o futuro das novas generacións, dos seus fillos. Non podemos deixarlle unha peor sociedade aos nosos fillos da que nos disfrutamos, non? Os parados non poden facer folga, pero a folga sirve para que en este país cambien as cousas, muden e se genere actividade económica e se generen postos de traballo e, a máis, é posible, e ten que ser o postos de traballo con calidade. Nos entendemos, é un reflejo, xa sei que non ten interés ou valor demoscópico, pero evidentemente é un reflejo bastante do que pensa a xente. É algo que é unánime, e é o cabreo generalizado e unha certa aptitude absolutamente en contraria contra as políticas que se están desenvolvendo. Bueno, queremos decirlos que o teñen claro, que sumen os que non o teñen claro, e os que non o teñen claro que se sumen, que é unha forma de loita, unha forma de intentar combatir estas políticas que sumen, sumando esforzos, seremos capaces de cambiar. E supón un pequeno sacrificio, somos absolutamente conscientes. Para algúns sectores máis que para outros, sabemos que, por exemplo, para os empregados e as empregadas públicas que veron mermadas estes últimos anos un 30% do seu salario, que non van a ter a paga extra en Navidad, supón, ademais, tamén un elemento engadido de coste, pero se queren invertir no mantenimento do seu emprego e na calidade dos servizos públicos que postan, hai que presionar e hai que mobilizarse, e a folga xeral é a máxima expresión da mobilización. Por lo tanto, creo que están nesa línea. Bueno, entre as organizacións que decidiron finalmente non secundar esta convocatoria de folga está o CESIF, que é un sindicato importante dentro dos funcionarios. Neste caso falaron de que non secundarán a folga por responsabilidade, creo que foi a expresión que utilizaron, e porque consideran que a convocatoria ten carácter político. Por que creen que o CESIF non apoia a folga? A miña opinión é que é irresponsable a súa atitude, máis que de responsabilidade, porque si hasta agora se estaban mobilizando conjuntamente con nós contra todas estas políticas de axuste, si hasta hai 4 días decían que iban a ir a folga e de repente cambian de criterio, e les sabrán por qué. E con respecto
ou de que isto é unha convocatoria política, eu me pregunto simplemente se política non é que estén recortando as pensións, se política non é que apliquen unha reforma laboral que está facilitando o despido, abaratando os salarios, se política non é que haxa recortes en sanidade, se política non é que haxa recortes en educación, se política non é que haxa recortes en dependencia, todo eso é política. Se nese sentido eles falan que esta folga é política, eu digo que esta folga é política. Fátima Báñez, onte facía unhas declaracións que se convertiron en trending topic prácticamente, dicindo que estábamos empezando a sair da crise. Hoxe pola mañá o presidente da Xunta de Galicia rectificaba esas palabras de Fátima Báñez. Son distintos Fátima Báñez e Alberto Núñez Feijóo? Eu penso que sí, totalmente distintos. De Fátima Báñez eu creo que si volvería a aparecer a Virgen de Fátima e ao mellor lle aparece un milagro por aí, pensa que vai aparecer un milagro. Hoxe, a día de hoxe, ningún organismo internacional, ninguna entidade solvente dice que vamos a salir da crise este ano e moito menos o ano que ven, sobre todo por estas políticas, por estes orzamentos que veñen para o 2013. Os orzamentos máis brutales da democracia española, os de mellor recorte de gasto social. As únicas partidas que suban son as do pago da débeda, 9.700 millóns de euros, e a partida de pensións, un 1% moi cativa, e ainda non nos aclararon se iban pagar a desviación de IPC aos pensionistas, que, como sabemos, o IPC xa está ahora mesmo situado preto do 3,5%. Esa é a realidade ahora mesmo. Sí, decías. É absolutamente esperpéntico. Hai que ter cuajo para que unha responsable política, nada máis que a ministra de un país, diga, despois da publicación da EPA, donde nos acerca aos 5.800.000 parados, donde máis de 1.700.000 familias non teñen ningún tipo de ingreso, donde a tasa de paro está, bate todos os récords por riba do 25%, donde a tasa de paro juvenil está prácticamente no 50% de media e en algúns sitios chega ao 60%. Bueno, non hai ningún solo indicador, desgraciadamente xa nos gustaría que diga que as cousas van mellor. O último, o IVA, a repercusión que xa está tendo IVA nas exportacións e no comercio exterior están facendo que as exportacións de maneira moi importante, e era un dos elementos nos que a nosa economía se enganchaba. Se o mercado interior non funciona, o exterior que nos pode salvar. É dicir, que todos os indicadores que había e os que se están dando indican isto. Hai que ter cuajo para decir isto. Esta ministra tiña que ser cesada de xeito inmediato porque está faltando respeto á constitucionalidade deste país e, sobre todo, a aqueles que en peor situación están. Generar expectativas da nada e, ademais, sin ningún tipo de fundamento, nos parece que é cando menos insultante, e o que debería facer é, se ela non ten a dignidade, dimitir, cesala de xeito inmediato. Bueno, hai certo discurso que pasa por poñer encima da mesa a inevitabilidade das medidas que se están adoptando, un discurso que practica, en este caso, o Goberno, fala de Europa, da imposición de medidas estruturais por parte da Unión Europea, e se recurre tamén ao caso francés, as promesas que fixo François Hollande durante a campaña electoral e o que aconteceu despois, unha vez que empezou a gobernar. Fálase tamén do caso andaluz, da campaña electoral que fixo, neste caso, Izquierda Unida, e a asunción de determinados recortes en canto empezaron a gobernar. Realmente hai alternativas, hai outra forma de facer as cousas? Si hai, e depende da vontade política dos gobernos de cada país, pero depende tamén de que teñen que mudar e cambiar as cousas en Europa, donde parte destas políticas veñen impostas por parte da Unión Europea, da famosa troika da Comisión Europea, do Banco Central Europeo e do Fondo Monetario Internacional, que son os que están marcando as pautas e a veces poñendo e quitando gobernos. Algún exemplo en Europa temos en este sentido, non? O que pasa é que, en este caso, ademais, atopan fieles servidores e encantados deste tipo de políticas, que é o caso do Partido Conservador en España, do Partido Popular, que comulga moi ben con esas políticas e está encantado de aplicalas aquí en este país, non? Pero se poden facer máis cousas, se deben facer máis cousas, e hai outras políticas en España. Hai que actuar solo nos recortes, no axuste, ou non se pode actuar tamén nos ingresos. As políticas fiscais que facía referencia antes, a luta contra o fraude, etcétera, etcétera. É necesario mudar as políticas en Europa. É moi importante acudir ao rescate dos bancos, é moi importante manter sano e fortalecido o noso sistema financeiro, 40-50.000 millóns de euros, pero non é máis importante invertir tamén en rescatar a ciudadanía e aqueles que os peor están pasando en invertir en emprego, invertir en actividade económica. Non hai nin unha sola medida. Este goberno, nin unha sola,
que vai a cara a incentivar a actividade económica e, polo tanto, activar a economía e, polo tanto, a posibilidade de generar emprego ou, cando menos, estabilizar e asegurar o que hai. Hai margen para facer outras políticas en España e hai que ter unha actitude decidida en Europa. Se non podemos cumplir o déficit en un ano, porque eso supón machacar a maioría social deste país, pois habrá que negociar e habrá que buscar fórmulas ni sacralizar o déficit como se fora. Hai experiencias. Estados Unidos toma un camiño distinto e están salindo da crise, teñen un nivel de crecemento pequeno, pero están saindo, por lo tanto, hai alternativas, hai posibles. Outra cosa é en función dos intereses que se pretendan defender. Desde logo, os intereses do gran capital, do sector financiero, dos sectores poderosos deste país, este camiño é perfecto, pero arruína a maioría social deste país. Bueno, estamos rematando xa, pero quería compartir cos dous unha última pregunta, porque creo que a terceira ou cuarta vez que estamos aquí sentados nesta mesa, dende que empezou este programa hai 2 anos e medio aproximadamente, os poucos días de comenzar tivemos a primeira entrevista, falando con un pouco de perspectiva. Dende aquel momento, 2 anos e medio digo que estamos falando, ata agora, botando a vista atrás, as cousas están indo como estaba previsto que foran ou estades sorprendidos como líderes sindicais aquí en Galiza de que as cousas estén como están? Está sobrepasando todos os límites, digamos. Están sin duda, de ningún tipo, bastante pior do que podríamos pensar hai 2 anos ou 2 anos e medio, como tú decías. O estamos vendo simplemente, si vemos a fría estadística xa non lo dice, pero si vemos a realidade social, si vemos os nosos entornos familiares, o noso entorno, ao número de parados que temos, xa sin ir máis longe, simplemente os entornos familiares, a situación dos nosos maiores, si vemos cal é a situación da nosa sanidade, a situación da lista de esperas, a situación do noso ensino, a situación da nosa dependencia, a realidade é bastante pior da que nos imaginamos. Quizá hai 2 anos ou 2 anos e medio pensaríamos que esta sería unha crisis máis pasaxeira, pero como decía o compañero José Manuel, si se siguen aplicando este tipo de política, estas recitas de solamente austeridade e axuste, o que están facendo é matar ao paciente, o que están facendo é matar aos ciudadanos. E non se deberían equivocar, porque isto pode levar a unha desafección tremendamente sobre a clase política e aparecer algunhas opcións de tipo político, como xa están aparecendo en Grecia, con tintes moi, por decirlo moi suavemente, antidemocráticos. Deberían reflexionar sobre esas políticas de austeridade e recorte, fomentar algunhas medidas de estímulo que rescaten aos ciudadanos e que rescaten non solamente aos bancos. Xosé Manuel? Sí, eu creo que non exagero se digo que o 90% da poboación deste país está hoxe peor que fai 3 anos. Non hai familia, prácticamente, eu non conozco ningunha que non este de maneira transversalizada pola situación do paro. E máis, empeorada, moitos pais están recuperando os seus fillos para volver a casa porque estes que estaban independizados son incapaces de manter un proxecto de vida porque non teñen emprego, o emprego é moi precario e non lles permise mantelo. Está pivotando sobre as pensións. Temos a desgracia de ter a pensión media máis baixa do conxunto do Estado. Bueno, pois sobre esas pensións, sobre as pensións dos maiores, está pivotando en gran medida o peso das familias. E estamos peor e, ademais de non mudar e de maneira pronta e importante as políticas, o futuro se aveciña francamente negativo e, por lo tanto, tamén é a expectativa de que as cousas melloren a medio ou corto plazo son bastante lamentables. E que pronosticades que pode pasar ca sociedade española e cos galegos en particular, que é onde traballades vos? Pois que pode haber, e seguramente se non se mudan as cousas, un estalido social. A xente se lle pode pisar a cabeza un día, se lle pode insultar 2 veces, se lle pode... pero a xente termina reventando e termina buscando saídas. E o mellor as saídas que non son boas para unha sociedade madura e unha sociedade mínimamente democrática. Pode pasar o que dice o compañeiro José Antonio, xa está pasando, e as últimas eleccións unha desafección pola política, pola clase política, e pode ir a unha deriva moi peligrosa. As bolsas de marginalidade, de delincuencia, están aumentando en este país como produto desta situación. Cando falamos de que hai moita xente no límite da exclusión social, é que hai moita xente que xa pasou esa barreira, e o que non ten nada que perder, pois evidentemente nos coloca nunha situación dun futuro bastante incerto. Creo que é bon, e por iso tamén as organizacións sindicales, o movimento sindical, unha sociedade mínimamente madura e democrática e estruturada, ten que ter canales para ser capaz de resolver ese tipo de problemas, pero ten que haber tamén a vontade política, os instrumentos dos medios para poderlo resolver. Con un goberno que está gobernando de forma autoritaria, vía decreto, que nega o diálogo na máis mínima expresión, ou muda e cambia esa atitude, ou as cousas van a empeorar de xeito moi negativo no noso país. Haberá máis folgas xerais?
Nós non convocamos folgas xerais porque sí, pero se siguen esa línea estou convencido de que habrá máis folgas xerais. E o movimento sindical no noso país, en España, é un movimento sindical tremendamente responsable. Pero, lóxicamente, se siguen con estas medidas, se siguen con estas políticas, haberá máis folgas xerais. Non sei se coincides tamén. Sí, esta folga xeral non é o remate de nada, é un acto moi importante, pero seguiremos nesa camiño e nesa dinámica de movilización sostida permanente. Non vamos a parar, vamos a ser absolutamente beligerantes contra estas políticas hasta que muden estas políticas. Pedimos algo moi sencillo, e é que este goberno, as forzas políticas deste país con un mínimo de responsabilidade, se senten, nos sentemos a negociar, partamos dun análisis compartido daquela realidade e poñamos os medios para intentar superalo. E non pelearemos permanentemente e non pararemos hasta conseguir eso. Pues muchísimas gracias por acompañarnos esta noche, José Manuel Sánchez Aguión, José Antonio Gómez, muchísimas gracias. Estaremos pendentes do que aconteza con esa convocatoria de folga. Xa saben, segunda folga xeral no que vai de ano, por primeira vez acontece esta doble convocatoria na historia da democracia, así que estaremos pendentes, como decía, de cal vai ser o seguimento aquí en Galicia desta folga xeral do vindeiro 14 de novembro. Vamos a hacer una pequeña pausa, enseguida vamos a analizar la actualidad con nuestros tertulianos de esta noche, pero antes nos vamos a degustar un vino en un marco incomparable. Hai un recanto da Ribeira Sacra no sur da provincia de Lugo onde o Miño discorre entre pendentes ateigadas de vide, chámase o Cabo do Mundo e aquí está a orixe do Mencía. Digamos que un viño componse de suelo, orientación e variedad e aquí a combinación pois nos consideramos que é excelente. Pero ata que a botella se fai realidade hai todo un proceso que comeza inspirado por esta paisaxe, cunha das vendimas máis peculiares que existen. A vendimia deste ano preséntase en canto a maduración moi ben e se o tempo nos acompaña eu creo que teremos unha vendimia excelente. O microclima que provoca a cercanía co río Miño e a orientación sur destes socalcos de vide dan a uva as condicións perfectas, pero a cambio fan desta vendimia algo un pouco máis complicado. Esta terra non é fácil de traballar, daí o de viticultura heroica. Xunto coa innovación tecnolóxica, a calidade do viño mellórase seleccionando só as mellores uvas. Canto máis marrón este a pepita, máis madura está o que é a uva. Podes probar? Bueno, está buenísimo. E elaboralos con moito cuidado, con moita limpeza, con moito mimo, para facer eso, cada ano, pois o viño máis original posible, máis singular. Aquí do Río Miño é maravillosamente. Isto é precioso. Andábamos mellor ali no catamarán. Con décadas de tradición, a familia Moure xa forma parte da lenda deste lugar máxico, aínda que o sabor propio dos seus caldos non é cousa de meigas. Empezamos a pelexar por conquerir unha denominación de orixen para esta comarca, que foi Ribeira Sacra, que eu creo que nesta zona é dos produtos que hoxe teñen máis futuro e máis presente. Máis de 400.000 botellas exportanse cada ano a todo o mundo, e todo o mundo pode visitar esta adega en rutas de enoturismo para perderse nun lugar encantado polo fluir da auga e o do viño.